Chega o verán e con el o sol, o bo tempo e os bons resultados pro paro. A provincia de Pontevedra conta con 4.692 parados menos dende o mes de xuño. Concellos como os de Ogrove contan con 235 parados menos. Pontevedra con 395 ou Sanxenxo que resta 305 persoas na súa lista do paro. Isto débese en boa medida a que se tratan de contratos temporais no sector dos servizos que chegan nesta época do ano. O turismo é, sen dúbida, un dos motores económicos nas Rías Baixas. Está claro que en xuño mal nos iría se non temos uns bons datos de paro, sobre todo nunha comarca tan festeira e que recolle tamén aos seus aos foráneos, aos visitantes, como é a nosa comarca de Pontevedra, a comarca de Vila García, a comarca de Arousa, a comarca do Barbanza. Entón, todo iso que genera é unha burbulla que é moi atractiva neste período. Dende a Deputación, a presidenta lamentou a precariedade dos contratos que chegan no verán. A nivel do Estado español, apenas o 7,97% dos traballos que se crean son indefinidos. Repito, só o 7,97%. E, ademais deste porcentaxe de contratos indefinidos, cerca do 30% son a xornada parcial. Por lo tanto, tamén os poucos indefinidos que se crean tamén son empregos que non teñen as garantías de conquerir traballadores que teñan recursos e dereitos para, ademais, crear unha economía que se fortaleza. Todo parece indicar que estes datos positivos se manterán no verán, pero que ao chegar ao mes de outubro volverá a subir o paro, que aínda que estemos falando de que 4.692 persoas obtiveron un contrato no mes de xuño, continúan sendo 74.654 as persoas que seguen nas listas do INEM.